Non é a primeira vez que Manuel Velo critica o uso de madeira na construción de paseos debido ao alto custo de mantemento e o importante deterioro deste material. Non é a única crítica que dende a formación independente verten sobre o recentemente estreado Paseo do Río Breiro, posto que cuestionan a operatividade das conexións á rede de saneamento. A obra esta de aquí do Paseo do Breiro é exagerada, deixa bastante que desear. Acaba de haber xa unha inundación, non deixaron ben as conexións, meteron moita madeira, igual que fixeron co proxecto que eu deixei de Carragueiros, que era outro proxecto, modificaron, e terminou podríndose como vemos aquí. Entenden que se trata dunha obra innecesaria que obrigou a expropiación de numerosos terreos en zona urbana. Se apropiaron dun terreno de máis de 100 propiedades e dunha exageración, como neste caso, para facer aquí unha zona, aquí era a zona urbana, e os propietarios desto cargaron todo isto, para facer esta cuestión de aquí, que non facía falta, pero o fixeron. Así que tamén desmentir o que dice que aquí había unha tubería que deixáramos nos feita hai 20 anos, unha tubería de saneamento que había, e dice que era de amianto. Mentira, é de fibro. Isto non é fibro de cemento, nin é amianto, este é hormigón armado.